fai aproximadamente un ano, neste mesmo sitio, falábamos da cova de San Bernabé, a casa de San Bernabé, lembraredes. Era un sitio totalmente esquecido, pero que si había a lenda, a tradición, a graña, de que San Bernabé se sentaba neste sitio contemplando de que todo na graña estuvera tranquilo, fértil. Aí estades vendo todo o que é, por decir de alguma maneira, a parte alta da Serra do Subido. E daquela, cando viñamos, era un sitio abandonado, esquecido, e que incluso nos costara moitísimo chegar. Fora gracias a Carmen, a Mila, a muller que regenta a taberna da Graña, a que nos indicou máis ou menos. Recordo que era un día de chuva, con moito vento. Despois xa veredes tamén o vídeo do antes e do despois. E aquilo, pois, foi un traballo moi visto, que chegou a moitísimos vecinos da Graña, aquí en América, e que algún, pois, dixo que o San Bernabé se merecía un recordatorio moito máis grande. Decíame a min un home na Graña que San Bernabé un día, aquí lle preguntaron: oye, San Bernabé, ti de onde queres ser? Porque aquí se divide Avión, o Ayuntamiento de Covelo, e lle preguntaban: oye, San Bernabé, de onde queres ser? E San Bernabé dicía: eu da Graña. E definitivamente pois, quedou na Graña, o patrón é a Graña, e este era o sitio que conta a leyenda que San Bernabé sentaba. Gracias a estas mulleres e a iniciativa, e ver que aquilo estaba esquecido, pois fixeron este San Bernabé, que dentro de uns días aquí vai haber misa, se vai bendicir, vai haber unha pequena romería popular con gaiteiro, como ten que ser en Galicia, e, por suposto, que tamén estaremos, pero queríamos anticipar un poquinho para amosar o San Bernabé, que hoxe xa queda definitivamente marcado, imagino que por uns cuantos siglos, máis de que é da Graña. Naquel momento, e me alegra moitísimo que se haya recordado, o que había aquí, bueno, a zona estaba bastante chea de maleza, restos de vela, un ramilletes de flores, porque alguén viña, eran estas figuriñas, verdad? Estaban aí metidas, estaban incluso destrozadas, alguén tuvo a ben recuperalas, pegalas, e as conserva no sitio, un tanto o antes e o despois. Decía, nos emocionadísimos, porque sentímonos casi protagonistas de que esta leyenda pues, fora recuperada, e ademais dunha maneira ben feita, e o próximo domingo, que aquí vai haber esa romería, que van vir os veciños, e que vai haber gaiteiro, e que se vai amosar a quen queira vir donde está o Bernabé, e a casa, a pedra esta, coñecida como a casa de San Bernabé, pois un pouco felices, non? E ademais, pois é aquelo, non? De que recuperar, oír, contar nas redes sociales, no blog, pois tamén sirve de algo, non é un traballo estéril. Pero domingo vemos. Moitísimas gracias, e espero que un día vos acerquedes aquí a donde está o San Bernabé, se non é por causa de fe ao santo, si porque o lugar é impresionante, maravilloso, e o santo cando se sentaba aquí era de seguro porque disfrutaba moitísimo de todo este entorno que un día como hoxe despexado, pois é casi, bueno, casi non, impresionante. E eu vos deixo, vale?